Ola, que tal? Benvidos a Recuncho Game. Non é aquí. Ola, que tal? Son Iago Gordillo. Como tiña canle de YouTube miña persoal así un pouco abandonada. A este paso imos 4 segundos que deu algo, un para corrixir. 4 segundos que deu algo, un para corrixir. Como tiña canle abandonada, pois vou intentar retomala pois falando un pouco das cousas musiquiñas miñas. Pois pareceme moi bo día hoxe, que a estrea do novo single de Tanxogueiras, pois facer unha reacción e análise musical do que ven sendo o novo tema de Tanxogueiras, que é Pano Corado. Se hai algunha cousa moi chamativa da letra ou da estética do videoclip tamén comentaremos, pero digamos que onde vou prestar máis atención vai ser no apartado musical e de producción, xa que un pouco de onde veño. Así que nada, se vos chama atención e vos presta, podes suscribiros ao canal, porque mentiras semanas subiremos máis vídeos de reaccións ou falando un pouco de música, distintos formatos musicais ou trucos musicais, como me dianllo, Recuncho Altozano, só que en vez de Recuncho, pois eu Altozano, sí. Salvando as distancias. E o piano así. Dito o cal, Tanxogueiras, pois alguén estivo amnesia como Tony Cantó en 7 vidas, pois ou na vida real. Pois é un trío vocal pandeireteiro formado por Aida Tarrio e así remás Sabela e Olaia Maneiro. Digo Sabela. E que da última quenda de singles que sacaron, comezando comidas, pois sí que teñen unha proximidade maior á electrónica e a ritmos urbanos. Intentei non ver nada deste novo single, Pano Corado. Comín un spoiler no Twitter dicindo que esta canción era unha rumba. Entón, só teño ese dato, pero é o único que teño de información. Si que sorpreces, vémolo aquí un momento e comentámolo. Vale, antes de comezar, pois eso, 13 amarillo, creo que esas son cos que levan facendo vídeos desde mínimo Midas en 6 segundos anteriores. Non sei se Perfidia tamén era de 13 amarillo, falo de memoria. Pequeño chumbano na hucha, pano de todas las cores. Ay, ala, ala, ala. Palmiñas. Non ten por que ser rumba. Chumbano na hucha, pano de todas las cores. Ay, ala, ala, ala. Mezclan o alala. Te quiero, prenda mía. Uy, en castelán. Bueno. Te quiero, prenda mía. Te quiero, alma mía. Pequeño chumbano na hucha, pano de todas las cores. Aqueles que o queren negro non se merecen amores. É moi canción de verán dos 2000. Reventa bellas cadeas dos amores presidiarios. Reventa bellas cadeas dos amores presidiarios. Si que o de sempre, melodía tradicional galega, unha base nova ao que estamos acostumados. Un pouco federados, ailalas. Está guai porque van pasando cousas en cada frase a nivel de producción. Ahora entra esta percusión. Frases están súper procesadas, con filtro, incluso octavando para arriba, para abaixo, como para arriba, que xa é unha cousa que le van facendo desde Midas, tamén. Lo dimo a mi moito. Te quiero, alma mía. Te quiero, prenda mía. Te quiero, alma mía. Te quiero, prenda mía. Te Por abaixo, alma mía. mantendo acorde de tensión. Te quiero, alma mía. ¿Para qué quieres esos pelos si no sabes peinar? ¿Para qué quieres esos pelos si no sabes peinar? ¿Para qué quieres amores si no sabes amar? ¿Para qué quieres amores si no sabes amar? Te lo chumbando la hucha, como de todas las cores. Aquellos que no quieren negro no se merecen amores. Así repitiendo. Una especie de melódica por ahí.
rematou do primeiro. É un pouco canción da Volta Ciclista, a mí, con cariño. O sea, hai temazos de cancións da Volta Ciclista. Está interesante. Eu creo que das máis sinxelas das 5 últimas, o sea, digamos, cando teña a produción xa nova, eu creo que é a máis fácil de entrar nela, porque nos lembra, a min retrorrema moito a Pop 2 2000, un pouco flamenco pop, sí que ten elementos de rumba, a guitarra facendo taca, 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 isto que se chama o ventilador, que popularizou Peré. Por certo, a rumba é un ritmo cubano, digo porque sempre asociamos igual a rumba catalana tal, pero nace en Cuba. Porque me vou máis a cara a tese do flamenco que a rumba, en que a nivel de producción ten elementos de rumba, pola progresión de acordes que usan no retrouso, que é unha especie, está un pouco, falta un acorde polo medio, que é a cadencia, que se chama cadencia andaluza, que basicamente estamos nunha tonalidade menor, digamos que son tonalidades soavos estos de do maior, do menor, tal. Pues digamos que cando do é maior, soe ser un ton máis ben alegre, máis ben... Sí, son melodías que poden ser alegres. Cando é menor, son ser máis melancólicas ou máis tristes. Entón, neste caso estamos en re menor. Este acorde, este é un acorde que sempre pide. Non sei se vos trae un pouco esa sonoridade un pouco que ten o flamenco. Este é un acorde. Esta nota do acorde sempre pide acabar en subir. Digamos que isto é sensible, nas escalas, falaremos en seguintes vídeos. Hai unhas tensións, en este caso sería das 7 notas de escalas. Cando estamos nesta 7, que está pegadiña ao 1, que dá a volta, pois volve. Entón, normalmente a canción andaluza sería, neste caso sería... E que fan os retros? Neste, pasan da segunda nota que din, do segundo acorde, que sería do. Aquí viría un... Que a música flamenca pois ten unha sonoridade pois tamén que asociamos ao norte de África, e a música galega tamén ten eses sons africanos e recoñecen as propias tanxogueiras nalgún dos xeitos. Entón aquí, non porque non sone máis flamenco, é menos melodía galega, porque a propia melodía que cantan as tanxogueiras, que está sacada, entendo, de cantares tradicionais que tiñamos aquí, xa tiña esas influencias, ou seja, non é algo que estén que están rompendo a tradición, todo isto, non, é que está aí no pozo, está aí. Imos darlle unha volta ahora así con paradiñas, e obviamente a nivel de videoclip a ver a xente pode comentar moito máis que a min, pero a representatividade e diversidade que hai no videoclip pois xa non vos teño nada que decir, que está moi guai. O comezo, o que fai guitarra é o mesmo que hai no retrouso, pero máis segmentados. En vez de marcar os acordes tanto, pois fai un... Sería unha cousa así. Teño un pano na ucha, pano de todas las cores. Ay, la, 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 la. Teño un pano na ucha, pano de todas las cores. Ay, la, la, la. Entra moi suave unha cousa, estilo reggaetón. Te quiero, prenda mía. Imagino que a frase de te quiero, prenda mía sería igual tamén de algún cantar unha canción tradicional de unha outra zona. Bombo a negras, por iso moi flamenco pop. Non se merecen amores, aqueles que o queren negro, non se merecen amores, aqueles que o queren negro, non se merecen amores. De percusión temos palmas, tamén hai unha especie de caixón, creo. Hai un pad por aquí bastante tranquiliño que vai inventando un poquinho. Un pad sería unha especie de sintetizador. Imos verlo aquí. E aparte vai indo de un lado a outro da... Paradiña. Cada caixa. Esa guitarra está super procesada tamén. É como que ten
para que Sí, ten como un chorus, efecto chorus, que basicamente, creo que teño por aquí. O chorus, digamos que é unha maneira de tes unha cousa grabada e repítela simultaneamente casi no mesmo momento. É un pequeno desfase, pero é como que está repetindo ese son como varias guitarras tocando a vez, ou varias persoas falando a vez. Isto é eu falando sen chorus, isto eu sería falando con chorus. Notadas así como que como estou duplicado, como as veces cando vos mandan de volta en algunha cousa, non? Entón a guitarra aplicaño un chorus aí para pues, darlle aí o toque. Normalmente o que están facendo, polo xeral, é tratar os instrumentos máis os que son analóxicos, digamos que non son electrónicos, pois meterle unha capa. Tamén o fan cas voces. para que queres o pelo se non Gusta moito a frase esta porque me apela directamente. Aquí se paran cos ayalalás, logo é unha frase que din xunta. se non o sabes amar. Aí entra a pandereta. Vedes que están xogando con ritmos. Isto é un ritmo que non estaba antes a nivel percusivo. Mano de todas las cores. Claro, e aquí é onde falamos as voces. Pano de todas as cores teñen a voz un pouco natural procesada con outra que debe ser unha octava baixo. O sea, que sei unha especie de pano de todas as cores. Aparte, este é un efecto que levan facendo xa antes, porque era cando facían o de non hai fronteiras. Só así que aparece unha voz ultratuma. Pois é un efecto semellante ao que están usando aquí, que mesturan a voz natural en que procesan un pouquiño con outra que está facendo, pois xusto todas as fronteiras, non hai fronteiras. O pano de todas as cores. Claro, aquí tamén fan o mesmo, pero co efecto por arriba. Neste hai como unha cousa aí silbante que realmente son elas cantando por arriba facendo o efecto revento de ellas cadeas, aparte da voz natural no ton que están cantando. Que iso, por exemplo, no último de Rosalía hai moito dese tipo de efectos. No último tamén no Mal Querer. Este efecto. Aquí se rompe o tema. Vale, hai unha cousa aquí moi chula, a ver se atopades. Hai un instrumento por aí arriba que ahora que estamos en un retrouso é normal que haxa máis cargas de instrumentos para, mira, este é a parte importante do tema, imos ir aquí con toda a forza. Entón hai un pequeno, unha especie de piano electrónico, fai unha cousa tal que fixadvos como entra, que lle dá dalle aí un calor, unha especie de complicidade, non sei. Si entra ese instrumento, é un instrumento de vento, creo. Volvemos unha cousa, pero ahora sen base instrumental, son marcando os acordes co baixo. Te quiero, alma mía. Te quiero, prenda mía. Te quiero. E aquí mantén, en vez de 5 acordes, mantén a primeira nota de todo. Te quiero, alma mía. Claro, isto en vez de facer te quiero, alma mía. Aquí está mantendo de te quiero, prenda mía. Entón, esa tensión, digamos que o baixo está, non. Isto vai ser, imos ir aquí cada retroso final, que é unha cousa que se fai moito, que fano en terra. En terra tamén fan unha variante deste xogo. Entón, aquí está mantendo trum para esta tensión, porque mira, que este vai ser o último retrouso, así que preparadevos, que isto que ven agora vai ser moi importante. E veña, sempre entón vai por aí. Diríamos que durante todo este vídeo estou pensando en Babies on Fire de The Ambur, porque é a progresión de acordes que usa esa e moitas outras cancións. Ao final a música sempre son combinacións que se van repetindo, porque son as que somos capaces de asimilar ou temos a cultura de telas asimiladas. Entón é normal que, igual que frases, ao final, construccións de frases, existen unhas, non sei, 20 algo, eu que sei, según como ordenes suxeito, predicado, complemento circunstancial e todo isto. Ao final as combinacións son as que son. En música pasa o mesmo a hora de ordenar acordes. Tes
7 acordes por escala, digamos, base, en que logo podes xogar con cousas. Por iso sempre se repiten fórmulas. No, porque a veces a xente, ai, plagio, porque ten os mesmos acordes. No, está usando, en fin, é moito máis plagio Avatar de Pocahontas bailando con lobos que cancións que usan os mesmos acordes. Pero eso para outro día, porque aquí ainda vou botar máis tempo. Entón isto un pouco Babies on fire. Te quiero prenda mía, te quiero alma mía. Para que queres o te... Bueno, clásico, pero como é o primeiro día, pois ímolo comentar. Que o fan super guai, que antes do retrouso pois quitamos toda a chicha que estaba vendo na canción e deixamos a frase para entrar no retrouso. Te quiero prenda mía, te quiero alma mía. Para que queres o pelo. Aparte, fixados que xusto a última nota que dan aquí é cando si que baixen, levan xerando tensión. Ei, porque xa sabes o que ven e rompes. Te quiero prenda mía, te quiero alma mía. Veña aí. E aquí xa está todo. Os elementos. Si no sabes peinar, para que queres amores. E agora entrará os... Vou chamarlle saxo por tirar pa casa, por verre pa casa. Si no sabes amar, te lo chuntando la ducha. Cuando le salga las flores, aquellos que quieren negro no se merecen amor. E como comentamos antes, que ao ser os mesmos acordes onde toda a canción, ti podes ahora coller a melodía que estás facendo na estrofa e metela no retrouso, que vai encaixar. Que é o que están facendo con esta última frase, se non lembrar, porque o da pana da hucha é o mesmo da primeira, non? Sí. Que é unha maneira de, eso, pechar o círculo, comezo ca mesma frase que fixen ao comezo, que é unha cousa moi elegante, porque ao final todo isto é cíclico. A ver, é un tema a nivel persoal, e todo isto son sensacións persoais, a min é un tema que me sorprende menos en xeral, está moi guai, está moi tal, pero sí que teño menos factor sorpresa que o que me trouxe, por exemplo, con Averno. Digamos que Averno eu creo que é a miña favorita das 5 últimas que teñen, pero é interesante e eu entendo que pois, claro, está chegando o verán, videoclip xa estades vendo, puro verán, como o meu estudio, claro, entrou un pouco de luz por aquí, ahora estou en pleno, non en verán, senón en insolación. Non, imos deixala, pois tamén está meu corazón tamén soleado. Dito isto, eu creo que é moi bo tema, moi ben, moi fresquiño, a ver que ven co resto do álbum, que claro, se xa levamos 5 cancións do álbum, xa non debe quedar moitas, será un álbum de 10, de 12, bueno, xa veremos. E por demais, se gostastes daqui da desbardalle todo isto que acabo de facer, pois nada, xa sabedes, suscribíos aquí a canle de Iago Gordillo, hola, son eu. E tamén pasadevos polo Twitch as fins de semana de Recuncho Gamer, porque aí estaremos facendo tamén directos musicais e veredes alguna cousa que facemos aquí, ali, aquí. O sea, o que facemos no Twitch, veredelo aquí. Pero tamén pasade, porque iso en directo e sempre pois podedes pegar unha canción ou alguna cousiña desta. Sempre interesante. Estamos facendo agora sábados a hora da sesión Bermú, 12:30, e hasta que botan os foguetes a comer. Así que nada, graciñas, deixad nos comentarios que vos pareceu, se tedes algunha dúbida ou algún apunte sobre o que comentamos aquí, sempre benvido. E nada máis, vémonos aquí ca insolación que me está dando.